A contorna do embalse do Pontillón en Pontevedra presenta un aspecto totalmente renovado. O Goberno da Boavila levou a cabo unha intervención para restaurar e reparar o bordo e o mobiliario urbano do embalse e do parque forestal. Melloramos todo o pavimento de xabre da pista que tiña baches, cambiouse todos os peches perimetrais de madeira, reparáronse os bancos, o sea, fixos unha actuación completa de reparación especialmente do mobiliario que terá continuidade no futuro cos parques infantís e despois co mantimento do propio parque nas zonas arboradas, que iso xa entra dentro do paquete de mantimento dos parques forestais que está no orzamento deste ano, non? O parque conta con 10 anos e, segundo sinalan dende o Concello, as tarefas de mantemento eran necesarias. O proxecto tivo un custo de 70.000 euros. Unha actuación de un investimento relativamente pequeno, de 70.000 euros, pero que era absolutamente necesario e que as empresas que traballaron fixeron como debido, fixeron un gran traballo e isto era necesario porque este é un espacio natural de altísima calidade que está visitado por moitísima xente, por familias, e, polo tanto, hai que facer labores de mantemento cada certo tempo, non? Era absolutamente necesario e estamos encantados de como quedou. Con esta mellora e arranxo das deficiencias, os veciños de Pontevedra e os deportistas do Centro Deportivo David Cal sairán beneficiados. E realmente, quen disfruta do Pontillón e do perímetro do Pontillón son os veciños de Pontevedra e de Verducido, que son os que dan os paseos nun espacio absolutamente de altísima calidad ambiental, e os que disfrutan do embalse son os deportistas, non, do Club Piragüismo Verducido e da selección, e os, en fin, piragüistas olímpicos que veñen aquí a adestrar todos os días. O proxecto de mellora daráselle continuidade no futuro, coa renovación dos parques infantís e co mantemento da parcela cedida pola Comunidade de Montes.